Bueno. Vayamos. Tempo má carozo. As 4 Iso eu che mandei a esa hora. as 4 ou 5 da mañán chovía, pero chovía. Claro. Subía do que retrasou. Aquí vai un traso. Ahora. Este hombre non se pode correr, este hombre. Ay, Dios mío. Arreglaron los papeles, era allí a poco tiempo, orgullosos enamorados, casáronse nun convento. Malo pola medianoite, hizo a rapaza asustada. Brinca despacio, Saturno, que imos a romper a cama. Oh, que dixo Saturno, está tranquila miña nena, que o de mundo bate, a cama está ben segura, brinca un pouco ti tamén. Que veremos pasar. Malo pola medianoite, Farruco estaba cansado, quiso acabar a tarea e non daba terminado. Vaya por Dios, dixo ela, xa non te manexas ben, cando xe estás cansado, que foras dentro dun mes. Dimos todos, vaya por Dios, dixo ela, xa non te manexas ben, cando xe estás cansado, que farás dentro dun mes. Unha limorniña, posejo de matamaca, Alvarillo. Ai, Alvarillo, desconecta aí, sabes como que facían? Dicir, pois nos vamos a Compostela. Ah, igual que eu. Bueno, ti tamén vas a Compostela? Pois efectivamente, eu tamén vou. Pero a que vades? Home, nos vamos a gañar a Compostelana. Dice, home, pois eu que queredes que vos diga? Eu vou por outra cuestión máis fundamental para min, que é o que vos acabo de expoñer. Pero, bueno, podemos facer camiños xuntos. Este camiño que estamos facendo é un camiño que ten moita historia, está sentado en moita historia e que ten vertebrado a comunicación pois, dos distintos núcleos galegos daquela entón casi illados na medida en que a xeografía non axudaba moito á comunicación. Ti poderías buscar algo, pois era o mes de maio, isto era por o mes de agosto, tuve que poñer as pilas e salimos para diante e con moito éxito. Conseguimos montar unha caravana de 150 peregrinos con 7 carros levados por cabalos, toda a intendencia que viña con nós, dormindo en albergues, non en, bueno, en albergue en Figueiros, dormimos en un albergue, e fixemos un tour de camiños. Iniciamos en Tui e pasamos pola beira portuguesa do río hasta Vilanova de Cerveira, Tomiño, San Figueiredo San Campio de Lonxe, e da cá viñemos por Tebra, Alto de Tebra, para pasar por Gondomar en dirección a Vientios. Ben, este foi o primeiro folleto onde se reflectiron, onde se marcaron, se señalizaron todos os camiños que viñan do Porto e chegaban na comarca de Vigo, de acordo? Tuvo un éxito tremendo, fixeronse 5.000 exemplares, agotáronse inmediatamente, pero
colocouse na página web, está a vosa disposición con eses códigos QR que vos deron uns folletos que hai alá. Bueno, despois de aí, fun facendo o que é unha toponimia para recoller en cada 500 metros as persoas maiores da zona, de 75 anos para arriba, donde ese foi un traballo que a mí me costou muitísimo, botei máis de 2 anos en facelo, e, bueno, o tema é que aí hai un camiño espectacular, con uns valles, con uns ríos, con uns puentes romanos medievales, todo, e, bueno, eu desde aquí, por administración, que houbera un graniño de arena, que ese camiño o único que lle fai falta solo é desbrozalo. O camiño hai que chegar a Santiago, ser sufridor, dormir nunha calzada e dormir en escuelas antiguas que están cerradas e cas botas dos pantalóns, cas bocas do pantalón manchadas de terra, e ese é o camiño a Santiago. Hai que, para como camiñante, darlle un valor excepcional ao tema. Non quero falar xa de eso, da natureza, que é unha cousa que, dado o camiño que eu fixe, íbamos acompañados de alguna xente que entendía o tema biolóxico, íbamos coñecendo cousas, e iso ainda o facía máis enriquecedor. A verdad que me encantou, e penso que é un camiño totalmente distinto aos demais. Me parece maravilloso o camiño da zona de Portugal pola costa, me parece impresionante, pero este ten outro tipo de encanto especial que a mí me encantou, vamos, que non teño máis que decir que agradecer a Campi o labor que fixo, que de verdad quedei encantado. Animo a xente a que de verdad o faga, porque aparte de ser sitios como reducidos, somos un grupo de 10, pero a verdad que o pasamos estupendamente, fixemos unha gran piña e chegamos a Santiago encantados. Chegan a casa do que é a casa do peregrín e collen por aí abaixo, porque é o que os leva despois tamén a facer o resto do camiño. Pero si, o camiño portugués tamén pasa por aquí, por Bailadares, e polo noso entorno. E como tal, pois tamén o reivindicamos, que o camiño se fai andando, que a Santiago chegamos, pero este tamén é un camiño que ten que respetarse e mirarse. De aí a que tamén fagamos todo isto para que se sepa por onde iba, por onde foi e por onde ten que seguir sendo. Moita cultura xacobea, e por iso pois sacouse unha liña de axudas que pois este é un dos proxectos beneficiarios desa liña de axudas de O Teu Xacobeo, pois pasiño a pasiño imos facendo camiño, é un dos 352 proxectos que se están a levar por toda a xeografía galega, que están a facer pois axudando a xente que sexa consciente da riqueza que temos, do que nos estaban comentando pois eses grandes promotores do camiño, da nosa natureza, que é o primeiro motivo polo que Crista nos elixe como destino, e o segundo a gastronomía, que sempre se nos dá moi ben aquí pois nestas parroquias e vilas, celebrando tamén as festas gastronómicas. Pois grazas a ese traballo e a ese bo facer e a ese tamén pois actividade conxunta voz coral, pois estamos facendo e queremos chegar a todos os recunchos de Galicia para que todos sexamos conscientes da importancia do Camiño de Santiago e sobre todo da nosa cultura que tanto nos
Que tal onte? Vaya desfile, todos esos cantos, que ben o pasades. Vale, vas a coller a corda que tedes entre as mans e vai a pasar a altura do ombreiro, de atrás cara diante e agora por debaixo da axila. Axila era o que huele mal, Felipe. De axila, o sobaco. O non viña atrás de tiña. Un poquinho máis abaixo, tú? Un poquinho máis abaixo. Aí, tira de forte. Aí, un poquinho antes de tiras unha volta máis por debaixo da primeira. Chun, chun. Chun, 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 chun. No, igual que a anterior. Eso por esto. Asúdalle, Felipe. Eso, arremanga. Non arremangue para o outro lado, hai que dar a volta outra vez. Aí. Moi ben, aí os meus pés, Felipe, introdúceme. Dentro do saco. É unha zona moi mal pensada por aí, Pero axúdalle, Juanca, así dos brazos e un salto así. Unha, dúas, tres. Volare. Arriba, saco. Chun, chun. Chun, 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 chun. No, a cariña non, que soy linda. E agora cas dúas mans collede o saco cas dúas e pecha as dúas mans. Colles cas dúas mans, moi ben, pero cas dúas, porque